Se este podcast fose en inglés, comezaría así. Kensington Square. A woman carrying bags walks around London, her London. She is the result of a metamorphosis, of a forced move. It is a story of immigration, of those who build the identity of a people who takes care of their own. That woman changed jobs, one after another. She travels through an enormous city that looks insignificant compared to her dreams and her will. The dreams of a people who have enough to live on, the will to make those dreams come true. If this podcast was in English, it would be about Betty. If this podcast was in Galician, it would swap the streets of the city for those of Betanzos, and it would have a different name, Virtude Cedreira. Se este podcast fose en galego, Kensington Square. Unha muller cargada de bolsas camiña por Londres. Polo seu Londres. Esa muller é o resultado dunha metamorfose, dunha mudanza forzada. É unha historia de migración, desas que construen a identidade dun pobo, que só pensa nos seus, nas súas. Esa muller encadea traballos un detrás do outro. Percorre unha cidade enorme que fai pequena, cun corpo no que agroman os soños e os folgos. Os soños de que a súa xente nunca lle falte de nada. Os folgos para que eses soños se convirtan en realidade. Se este podcast fose en inglés, falaría de Betty. Se este falangullo falase en galego, cambiaría as rúas da City polas de Betanzos e tería un nome propio. Virtudes Cedreira. Comeza na lingua. Here it comes, na lingua. Aquí non temos presa, falamos a modiño, damoslle conversa aos vellos e aos meniños mediante un debate ben feitiño e relaxante, impresións interesantes dun neofalante. Aquí non temos presa, falamos a modiño, damoslle conversa aos vellos e aos meniños, escoitamos opinións, erros e acertos, orellas, corazón e micrófono aberto, as lendas da taberna, os contos pucelanos, falan dun Pascual que emigrou xa fai uns anos, perfecto castelán, con alma de la... Hoxe é unha lingua histórico. A verdade é que temos moita sorte de estar aquí. Primeiro porque é unha lingua que fala sobre a nosa historia, as historias de emigración que conversen neste episodio 9 da lingua no libro de Virtudes e Misterios de Xesús Fraga. É histórico tamén porque é a primeira vez que temos a sorte e o privilexio de falar no podcast co propio autor. Xesús, que tal? Benvido a Na Lingua. Moitas gracias, síntome moi ben acollido. Un auténtico placer. Xesús é xornalista, escritor, traductor e emigrante. Tamén é histórico porque imos falar cunha das protagonistas, poderíamos decir que coautora vital deste libro. Ela é Isabel Sánchez Cedreira. Hola Isabel, que tal? Hola, buenas tardes. Isabel foi profesora de inglés, para min é mestra de vida e tamén é emigrante. Ademais, é filla de Virtude Cedreira, unha das protagonistas do libro, e nai de Xesús Fraga. E tamén nos acompaña neste podcast tan especial Malores Villanueva. Hola Malores, que tal? Hola, boa tarde. Malores é profesora, escritora, crítica literaria e doutora en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago e tamén é emigrante. Por tanto, temos un mapa e a primeira pregunta é casi obrigada. Xesús, que é ser inmigrante? Que significa esta palabra tan grande, tan pequena? Que é? Unha desas palabras que casi está tan gastada que se lle valeirou o contido, non? Eu creo que cada emigrante é quen lle pode inxectar ese significado a súa propia situación, porque hai quen emigra por necesidade, hai quen emigra por aventura, hai quen emigra lonxe, hai quen emigra preto, aínda que a distancia física pode ser engañosa, pero indo ao concreto implica un desplazamento físico, pero tamén mental. Creo que esa segunda acepción do que significa emigrar é a máis importante. A emigración opera unha transformación interior que ás veces os demais non perciben, pero que é moi importante na vida de quen emigra. E para ti, Isabel, que é emigrar? Ti como tamén emigrante. Pois en moitas cousas ou en todo estou de acordo con Xesús porque
A emigración dache oportunidade de conocer outras culturas, outras xentes, sentirte pois universal. É dicir, que o mundo, aínda que parece moi grande, de feito é pequeno, e que os humanos nos enriquecemos cando estamos en contacto uns cos outros. Transmitimos a cultura do noso pueblo ou do noso país sin minusvalorar a dos outros. É dicir, que todos temos moito bon que aportar e que compartir, e que eso nos enriquece e pode axudar a entendernos mellor e vivir máis en paz. E valores para ti? Ben, eu nesta mesa creo que son a que menos, porque só estiven 3 anos en Barcelona, que era unha viaxe que tiña fixada unha volta, e polo tanto é unha emigración pautada, un pouco diferente, pero sí concordo en que emigrar, en que estar lonxe, pois no meu caso, por exemplo, foi unha posibilidade de enriquecer, de coñecer outra cultura, outra lingua, outra xente, e tamén, no meu caso, de transmitir a miña. É algo que desde logo multiplicou pois as miñas experiencias vitais, non? Foi algo moi enriquecedor, pero tamén son consciente de que non todas as emigracións son así. Estamos en a librería Biblos, en Betanzos, non pode estar mellor acompañado. Malores, precisamente, eu estaba, cando lía este libro e cando intentaba preparar este programa, estamos perante un xénero literario. Hai literatura de migración, hai literatura de exilio, non existe como a tal? A velaina. Dende logo, nos últimos anos hai varios libros como o de Xesús Fraga que falan, non, desas experiencias ben tan propias como a de Xesús. Estou pensando, por exemplo, en María Xosé Porteiro, que publicou Sándalo, que é a historia da súa familia en algunha maneira, pero dende logo da emigración a Cuba, que foi outra emigración moi importante. Estou pensando noutro libro recente como Os bicos feridos, que tamén é a Londres, unha emigración moi diferente porque é a emigración que se está a vivir hoxe por hoxe, de xente moi formada, moi preparada, a que lle dixeron que se estudaba moitísimo, se quitaba moi boas notas nunha carreira, se sabía idiomas, se facía un máster, ia a ter moi fácil a vida e iba a topar traballo, e logo atópanse pois que teñen que ir a Londres de au pair ou a limpar, como no caso da novela, pois uns laboratorios, cando o seu sería que estivese traballando ali. Dende logo hai esas distintas emigracións, e creo que efectivamente, non, polo menos hai unha corrente que xa ven de moi atrás, non? Poderíamos falar xa dos exiliados que contaron esa experiencia, dos emigrados, como Xosé Neira Vilas, e si realmente é unha historia, é a historia de Galicia, non? É a nosa epopea da que falaba Seoane, e polo tanto ese contido propio de todos os galegos e das galegas, e é normal, non? Que estea tamén reflectido na nosa literatura. Hai moitos libros dos que tirar. Antes de seguir, antes de continuar, quería viaxar, inda que esteamos aquí, a idea de viaxar, como é tamén a emigración, falar cunha persoa clave no libro de Xesús, no libro de Virtudes e Misterios. Nos mercados acadaba a plenitude a súa misión emigrante como fornecedora da familia, un papel que se resistiu a abandonar, mesmo cando a necesidade deixara desganar e os tempos xa eran máis benévolos. Non sei se vou ter sorte, a ver se atopo. Creo que está por ali. Por este posto, a ver que Virtudes. encontramos, porque non, eu para mí non quero nada, xa o sabes, pero vamos a ver se hai algo para a túa tía. Home, Virtudes, que tal? Como estás? Que tal o levas?
Que andas mirando por aquí alguna cousiña ou que estás? A ver. Pois mira, que xa estou vendo esta chaqueta. Vamos a mirar a ver se lle sirve. Que che parece? Quedaralle grande? Pois non che sei decir, Virtudes, a verdade é que non teño nin idea. Bah, se lle quede o mismo. Que a poño o mismo, e se non que lle pase a irmán. Que faga con el o que queira. Va, imos preguntar o precio. Bueno, ben ese. Bueno, ímolo levar. Veña, perfecto. Espera un momentiño. Por onde vas, Virtudes? A ver, agora aquí en este posto... Va, este nada, son zapatos, xa pasamos. E aquí... Virtudes, a ver, uns zapatiños non ían mal. Mira a ver aquí que neste posto falaronme que está bastante ben e a verdade é que xa non nos queda moito mercado. Bueno, pois aquí ao mellor tamén nos serve algo, porque hai aquí un mandilón para miña nai. Pois mira, este mandilón pode ir ben a miña nai. Levámolo. A ver, canto vale? This apron cost £10, lady. Bueno, parece un pouco caro. Logo a Un volta caro. paramos. Bueno, A ver, que meia de que lle podemos mirar máis? Ai, pois Virtudes. andaba mirando para Pepe A ver, unha camiseta gorda de inverno. Bueno, Imos Virtudes. ver se lla compramos. Veña, Virtudes, porque eu teño que facer cousiñas. Por certo, non vas mercar nada para ti? No, eu non quero nada para mí. No. Bueno. Ai, mira, aí está o posto das camisetas. Bueno, como queiras. Veña, pois eu vou marchar porque teño aquí un podcast por facer e teño aquí a túa filla, o teu neto e máis a Malores, vale? Bueno, espera, que xa paramos neste, que parece que aquí hai unhas camisas e Que vai teño que gustar marchar. máis, e tamén son de abrigo. Pois levámoslle esta. A ver, que talla será? É que non teño nin idea, Virtudes, a verdade é que non che podo... Veña, eu vou marchar, vale? Veña, un biquiño. Sí, a 50, 52... Bueno, Ímolo deixar e preguntámoslle a túa tía e despois volvemos. Virtudes, sega o Pero seu. agora onde iremos? Veña, Pois non Virtudes. sei. Seguro que atopa o seu camiño. Virtudes, para que non lera Virtudes e Misterios, é a áncora desta xeografía sentimental e tamén física, que é a obra de Xesús Fragas. Pode que Virtudes, se leron no libro, a recorden por esa capacidade única de mesturar o galego e o inglés. Ti estás bron? Fucking merda. Unha muller cativa, chea de folgos e de palabras contundentes. Quita esa merda de aí. Para que quero esa atrapallada? Ti teres razón, pero eu máis. Cun lema do que fixo un xeito de vivir. Todo para os demais. Pouco ou nada para min. Isabel, ríaste con razón, porque a verdade é que cando lees o libro dan ganas de rir. Quen era a túa nai? Quen era Virtudes? Uf, que difícil mo pos. Pois como todos os seres humanos, moi difícil de en realidad chegar ao fondo das persoas, pero os feitos demostran que era unha persoa valiente, que non pensaba nela, pensaba solo nos demais, e iso doulle forza para olvidarse da súa situación e poder facerlle frente á vida complicada que tiña, de poder educar 3 fillas, ela soa, que se necesita moitísimo coraje e moito amor, por suposto. O olvido dela total. E que se merece todo o mío. E que estamos moi contentos e orgullosos dela. Carai, que bonito. Para ti, Xesús, quen era a túa avoa? Quen era Virtudes? Pois era esa persoa que vai mudando a medida que ti vas medrando e vai cambiando a túa percepción, non? De pequeno é alguén que significa unha festa, non? Estaba desescoitando pois unha mostra, non? De como se desenvolvía na vida, de como falaba. Iso sempre era un motivo de diversión e de ledicia. Ademais, cando nos víamos,
cando ela aínda vivía en Londres e nós xa estábamos aquí, pois eso tamén significaba que traía agasallos. Eso algo que na mentalidade infantil ocupa un lugar primordial, non? Está no cumio da pirámide, non? E ademais eran cousas exóticas ou cousas que eu pedira, e ela era esa portadora deses obxectos e non só obxectos, non? Logo claro, vai afondando sen chegar nunca, non, a cerna, como di miña nai, porque todas as persoas levamos dentro un misterio que creo que é inaccesible e ás veces para nós mesmos tamén, non? E cando empezas a ter as informacións de contexto que che permiten reinterpretar e recalibrar a túa percepción desa persoa, non? Todas esas falas tan peculiares pois tiñan, claro, unha razón de ser, non? Que se mesturaba pois a súa educación nun contexto rural en Galicia, o feito de ter que deixar a escola con apenas 12-13 anos para traballar, e o tránsito a un país do que o descoñecía absolutamente todo, non? O máis evidente a lingua, pero tamén o seu funcionamento. E ademais alguén que era unha muller pois que xa tiña 3 fillas, non? É dicir, non é o mesmo adaptarse cando un está na nenez ou cando vive pois unhas circunstancias da mocidade que parece que tes o mundo por diante e que todo está por descubrir, que alguén que xa tiña que gozar dunha estabilidade, non? Así que esas perspectivas van transformándose co tempo e o propio acto de escribir sobre elas máis adiante pois tamén che permite unha fondura que de primeiras non tiñas, non? Digamos que se van superpoñendo esas capas, ti podes ter unha ollada máis analítica, podes apreciar dun xeito, digamos, máis obxectivo que fixeron esas persoas por ti e o moito que lles debemos, pero no fondo, pois un avó e unha avoa, cando tes ese contacto na infancia, pois nunca van deixar de ser, non? Esas persoas máxicas que aparecen na túa vida e que están sempre derrochando agarimo e simpatía e que veñen cargados con agasallos e que en realidade xa eles mesmos son ese agasallo. Valores, vou aproveitar para preguntarche sobre unha cuestión máis literaria, non? Que é como se reflicte, sei que é para a tese de doutoramento, pero bueno, vou intentar ser sintético. Como se reflicte a figura da muller? Porque claramente esta novela, Virtudes e Misterios, é puramente femenina. De feito, o propio Xesús fala do matriarcado que hai arredor de Virtudes, mesmo antes de Helena. Pero como alguna obra ou alguna versión da que nos poidas falar sobre a muller como centro de todo, alén de Virtudes e Misterios, na literatura galega que a ti te chamara a atención? E que destas novelas que falábamos últimamente son todas novelas de muller, das que acababa de citar antes, non? Son novelas nas que as mulleres son as que emigran. Despois de que Rosalía cantara este vaise, aquel vaise, todos se van, e as mulleres eran as que quedaban, non? O cuidado pois dos fillos, dos maiores, pois agora, xa, sobre todo, coa emigración a Europa, xa antes, non? Coa emigración a América, pero moi especialmente coa emigración a Europa, as mulleres tamén marchan, as mulleres tamén emigran, e teñen historias de vida como a de Virtudes, non? Creo que ademais o reflicte moi ben esa abnegación total das mulleres, que aquí contrasta un pouco co avó, non? Que marchou, como marcharon moitos homes, e nunca máis se soubo, pero as mulleres mantiñan, non? Ese fío, ese cordón umbilical coa terra. E curiosamente o que che dicía, que todas estas últimas novelas sobre relatos da emigración teñen de protagonista a muller, que moitas veces foi invisibilizada na emigración a América, aínda que sabemos que houbo mulleres, pero é certo que os relatos, non, dende o Balbino ou tantos outros, eran relatos
masculinos, pero sí é certo que quizáis porque xa estamos no século XX e xa temos outra perspectiva, fixámonos nas mulleres que emigraron e que foi realmente tamén moi duro, porque se a emigración é dura, a emigración das mulleres é máis dura. Por moitas razóns, e porque ser muller, bueno, eu creo que o conta moi ben ademais no libro, non? Primeiro xa para marchar tiñas que ter un permiso paterno ou do teu home, que neste caso pois tiveron que amañar porque non había home, é dicir que xa todo que leva ser muller implica un chanzo máis de dificultade, por iso creo que é tan importante que se visibilice tamén na emigración. Desde logo. Logo falaremos de Marcelino, logo falaremos do avó, do pai, do marido, pero aínda temos alguna cousiña máis que falar. Xesús, ti ao principio do libro defines así a túa avoa. Cando a avoa se anoxaba, acendíaselle un brillo de fereza nos ollos e apertaba os dentes nun aceno severo que lle tiraba o queixo para arriba e lle tensaba as engurras. A min lembrábame a un bulldog á espreita da túa debilidade, do teu erro. Ben, ese non sei se é un bulldog, pero a pregunta é, Xesús, como se construe literariamente unha persoa a que adoras, coñeces, era festa, como ti dicías antes, literariamente, porque se cadra para que non coñecera ou que non tratara virtudes, pode parecerse cadra ás veces exagerada, non? Dá a sensación de hipérbole, pero sí que é certo que, claro, ti coñeciches a esa persona, como se traballa literariamente con algo tan frágil, tan subxectivo para amosalo dun xeito literario como ti fixeches? Pois vou contar como eu empecé a escribir o libro e creo que en parte xa responderei a esa pregunta, non? Eu quería contar tanto a emigración do meu avó como a emigración da miña avoa, pero eran dúas circunstancias moi diferentes, no sentido que eu vivín a emigración coa miña avoa, primeiro porque coincidimos no tempo en Londres como veciños durante 5 anos, mentres eu era cativo, e tiñamos un contacto case diario. E logo, tanto nas vacacións de verán, cando ela viña aquí, como nas visitas que lle facíamos primeiro miña nai e máis eu, e logo eu xa pola miña conta, cando chegara a adolescencia, pois digamos que sempre fun testemuño, non, da súa vida emigrante. En cambio, o meu avó desaparecera das nosas vidas moito antes de que eu nacera, todo aquilo era un misterio, non? Así que eu empecé a escribir primeiro sobre un e logo sobre outro, e decateime de que todo o que tiña que ver coa migración do meu avó era unha incógnita e que tiña que andar preguntando, indagando. En cambio, para relatar como fora a vida da miña avoa, tiña un tesouro na miña memoria, porque eu guardaba moitas lembranzas deses momentos compartidos e pensaba que era un agasallo que ela me deixara, non? Así que eu empecé a escribir este libro moitas veces, escribía pois 30, 40 folios, logo volvía atrás, empezaba a borrar ou tiraba a papeleira capítulos enteiros e quedaba o mellor con 6 folios, non? E a partir de aí volvía a escribir, non? E aí decateime de que realmente tiña moito máis para contar sobre a miña avoa e que merecía ese tratamento, non? E o que de primeiras ia ser apenas un capítulo sobre ela e logo no segundo xa pasaba ao meu avó, converteuse, creo que son os 6 ou 7 primeiros capítulos do libro no que vou debullando toda esa forma de ser dela, non? Eu creo que é certo que os ingleses teñen unha expresión para isto, non? Larger than life, non? máis grande que a propia vida. E a min recordábame a algúns deses personaxes que ves nas películas, por exemplo, do neorrealismo italiano, non?
que seguro que non era tan distinta a vida deles da que podería haber na Galicia dese tempo, non? A típica nona, non? Sí, eses personaxes, non, que se saen da pantalla ou que se saen do libro, non? Unha das historias que máis me marcou a hora de atopar o ton para contar este libro é un libro de Natalia Ginsburg, que se titula Léxico familiar, e fala moito sobre todo do seu pai, non? Que era alguén moi peculiar e tamén larger than life, e que vía moitas correspondencias coa personalidade da miña avoa, non? Alguén con moita expresividade, afouta, e alguén tamén con esa simpatía, pero ao mesmo tempo mal xenio, non? É dicir, podía pasar do agarismo a rifa dun xeito casi instantáneo, non? E realmente era parte da diversión, non? Tanto cando ela contaba unha historia como cando ti facías algo mal e ela encirrábase contigo. Eso sabíamos que ia ser unha fonte absoluta de gargalladas e de diversión, porque era alguén casi como que viña doutro lugar, non? Doutro mundo, que falaba con nos pois con esas peculiaridades léxicas, expresivas, e ademais, cando digo doutro mundo, non me refiro a que viñese de Londres, é que viña da Galicia dos anos 40, viña do Londres dos 70, e todo estaba mesturado nunha personalidade que resultaba única. Así que a través das miñas lembranzas, que fun tratando de darlle unha certa orde, fun construindo esa personalidade, e logo, curiosamente, a posteriori, que cando un fai as interpretacións do que fixo primeiro por intuición, decateime de que o seu nome, que era Virtudes, e a súa personalidade encaixaba moi ben co que entendemos como as virtudes teologais, non? De feito, se colles os primeiros capítulos, casi podes facer unha interpretación seguindo esas ideas, non? Foi das partes máis bonitas do libro, na que me sentín máis cómodo, para un libro que me xerou moitas dúbidas, moitas incertezas, moitos trasacordos. Esa parte lembro como unha das mellores do propio proceso da escritura. Como a festa, que era Sí. para ti. Isabel, na novela, na vida, porque se cadra nesta obra, poden ser camiños mesmos, o mesmo camiño, ou incluso paralelos, pero coido que hai moito de realidade na obra. Ti falas moito de Helena. Helena é a nai de Virtudes, e se cadra é a que máis influencia ten sobre ti. Como era Helena, como era esa persoa coa que ti te crías en San Rozo, coa que vas, ela logo múdase con vos, está ali no piso das Cascas. Quen era Helena? Porque falamos de Virtudes, pero Virtudes sae de Helena. Helena tivo que facer o papel de nai, pai, aquí en Betanzos. Pois unha pregunta moi axeitada, elégrome que a Ti fixera. que me queres, por esa axeitada. Porque miña avoa tamén foi unha heroína, porque meu avó tuvera un ictus aos 50 anos e quedou paralizado do lado izquierdo. Antes traballaba de canteiro, ela iba a pie dela a traballar na telleira, sacaba o esterco da cuadra, e facía todo tamén como un home. Ela contábame a min, dicíame que miña nai xa era a maior de todas as fillas que tuvo, pois ao final tuvo un fillo, que miña nai xa iba ao monte aos 5 anos, porque antes non tiñan hortas para cultivar. E daquela iban ao monte non sei se era a rozar ou que xa. Quer dicir, que iban levantando toda esa que non se podía cultivar, porque e ela xa iba.
E xa facía de todo. E ela tampouco non podía ir moito á escola, porque xa de pequeniña miña avola sempre mo contaba. E miña avoa marcoume moitísimo, porque todos os consellos que ela me deu pois son eternos, é dicir, é o verdadeiro sentido da vida. Unhos consellos que seguín e que me quitaron ao mellor pois de fumar, porque as rapazas de ali xa iban a unha taberna que vendían de todo, compraban unha caixa de cerillas, 2 ou 3 pitillos, e íbamos ali a un campón detrás da casa a fumar. E eu nunca puiden fumar, porque metía o pitillo na boca e xa me molestaba. E como esas cousas, outras máis. É que tuven que cambiar de amigas, porque non me aceptaban. Home, mellor que cambiar da boa, non sei. No. Eso nunca. Ui, si digo todo o que me enseñou. Era desde logo maravillosa. E traballaba moito. E meu avó tamén. E eu acórdame que despois ali ao lado da casa, ahora, bueno, tiña todo de frutales, de todo, e abaixo de todo un río. E meu abuelo, cando tiña que ir cas vacas, o caínzo, a min levábame no caínzo. Pero depois, cando tiña que tirar das vacas, cando el estaba arando, eu miraba así para atrás e vía a vaca, asustábame el. Meu avó teña un carácter forte, empezaba a decir, baixar todos os santos, que non te me apartes. E miña abuela, pero home, non lle berres á nena. Sempre me defendía. Cando me iba a pasar temporadas ali, eu era feliz. E cando vía eu desde a ventana polo camiño que vai polo coto, que se iba a pé, que me viñan a buscar, eu escapaba correndo por un río que tiña ao fondo da horta esa de frutales, que estaba despois da eira, a ver se olvidaban de min. Non me traían para betanzos, pero non se olvidaban, non. É sorte que estás aquí. Estamos na Lingua, estamos en directo na librería Biblos. Imos a escoitar algunhas historias, outras historias de emigración. Esa convivencia léxica era un signo claro do dualismo que aniñaba no seu cativo corpo. A colisión entre unha muller que fixera aos 15, o mesmo ano que rematara a Guerra Civil, e que xa de adulta pasara da existencia labrega das sagras e a servidume vilá á enorme cidade que nese tempo estábase a reinventar de metrópole colonial en epicentro de modernidade. Londres obrara unha transformación. Virtudes converterase en Betty, dúas mulleres que habitaban un mesmo físico, unha coexistencia indisociable pero que concedía maior ou menor protagonismo a unha faceta ou outra segundo o contexto. Esa era Virtudes, era Betty. Malores, falábamos moita literatura. En galego, dun de Valladolid. Xusto, estamos en directo e ten que soar o indicativo, claro. Decía que falábamos de literatura con todo isto que nos leva, e claro, falábamos tamén da literatura da diáspora, porque se cadra nos anos do franquismo, o que non había aquí era literatura galega, pero si fora, non? Ben, aquí había literatura galega, porque no ano 1950 fundase a Editorial Galaxia con antelación está Bibliófilos Gallegos, hai outras editoriais non máis pequenas, pero é certo que aquí o que había era unha censura que sí que prohibía certo tipo de literatura. Por exemplo, pois nesa diáspora tense que publicar a Esmorga, non? No ano 59, porque aquí prohíbese a súa saída ou moi mutilada, non? Como sabemos, e tantas outras obras que aquí non podían ver a luz debido a
esa lei que xa se instala no ano 38, non? A lei de prensa e coa consabida censura. Entón, bueno, aquí había unha literatura, pero non podía vela toda. E nesa diáspora, pois, sí, van publicar todos eses autores exiliados, outra forma de emigración, non? A do exilio, que por causas políticas van terminar, pois, o Alenmar, moitos escritores que contaron pois ese periplo que os levou, non, en moitos casos a rematar o outro lado, que tampouco se podía contar aquí, por exemplo, non, todas esas historias dos republicanos ou dos galeguistas que tiveron que fuxir para non ser asasinados, cuneteados, non? Entón, aí hai. E logo está a emigración, non? O que falábamos antes de Neira Vilas, que é un caso, pois, como que estamos contando, de un rapaz de aldea que con pouca escola que se ve obrigado polas circunstancias políticas tamén, porque as causas económicas non deixan de ser causas políticas e que haxa aquí unha pobreza e unha situación miserable, non? E que te obrigue a abandonar o teu país non deixa de ser iso, e que el ali funda, por exemplo, Follas Novas, onde vai a publicar Memorias dun neno labrego, onde vai difundir entre a emigración e os exiliados os libros galegos, e, polo tanto, sí que Alenmar, nesa época da dictadura, créase toda unha rede de publicacións moi interesante. Bueno, iso non quere dicir que aquí non se publicase, pero certamente publicase outro tipo de literatura, a que non se pode publicar aquí, e moita que se facía ali, porque é certo que hai moita literatura que se chega a descubrir, pois que falan da terra, que falan desa experiencia da emigración, como nos falou en Memorias dun neno labrego, en Historias de emigrantes, Neira Vilas, que quizáis é un dos que máis, non? Nos levou a contar esa epopea da emigración, xunto con Seoane, por suposto, na súa poesía, e polo tanto, sí se estableceu Alenmar esa outra Galicia na literatura. Valores vai adiantando cousiñas porque despois algo imos falar sobre Historias de emigrantes de Xosé Neira Vilas. Afortunadamente os tempos mudaron e unha desas voces que agora fala de emigración é Eva Moreda. Eva Moreda é escritora e profesora de musicoloxía na Universidade de Glasgow. Eva leva en Escocia case 15 anos e queríamos preguntarlle sobre a diferencia de emigrar hoxe no século XX, como fixo Virtudes, entre outras. Bueno, penso que emigrar agora e emigrar a mediados do século pasado pode ser bastante diferente. Eu ás veces penso que aínda eu, non, pois con toda a información que hai agora, con todas as oportunidades que podes ter de comunicarte, non, cos que quedan na casa, de se tes algún problema, que te poidan axudar, pois aínda así, hoxe en día, eu penso que non é fácil, pois non sei, a mediados do século XX, pois realmente non sei como farían, non, porque imagino que iso sería realmente un pouco lanzarse á aventura. Agora, a verdade é que, bueno, o mundo está moito máis globalizado, o mundo pode dicirse que é máis pequeno, e se cadrase xa, pois, un menos salto, un menos shock emigrar. Ao impacto de emigraren se lle suma ser muller e emigrante. Daquela a cousa cambia moito. Estas mulleres que nos anos 50 ou 60 que marchaban a Londres ou a Suiza, non, sen saber falar o idioma, sen saber o que lles esperaba, cunha sociedade pois moi diferente, porque agora, obviamente, pois sí que hai diferentes culturas en diferentes países, pero eu creo que no mundo occidental pois hai certas cousas que non cambian tanto, non, de actitude ante a vida ou actitude ante a modernidade. Eu penso que nos 50 ou 60 pois sí que había unhas diferencias máis pronunciadas. Entón, a min parecenme unhas heroínas, unhas valentes, e penso que moitas veces non se lles recoñece, non? Na novela de Eva Moreda, Para toda a vida, a protagonista reflexiona non tanto sobre marchar, senón sobre volver a casa.
Bueno, a verdade é que é unha sensación un pouco rara sempre, non? Porque penso que é moi un pouco impactante, non? Que ti tes a túa vida montada noutro sitio e logo transplantante a outro sitio que coñeces, o sea, pero que coñecías hai anos, non? E que agora, pois, semellas a ese sitio que deixas atrás, pero non é exactamente o mesmo. Xesús, na novela falas precisamente ti tamén dese volver, non? Desa extraña sensación de ser emigrante fora e emigrante na terra. Que interesante, verdad? E todo o que conta Eva nestas palabras que ademais gústame moito tamén como ela escolle, non, esas perspectivas distintas para entrar no mundo migratorio. Claro, é algo que casi parece unha obviedade, non? Que cando un marcha e volve xa non é a mesma persoa. E ás veces parece que o lugar que deixas atrás é o mesmo, e en certo modo sí é o mesmo, pero tamén cambiou, non? E aí prodúcense unha serie de desaxustes que eu nunca canso, non, de recomendar un libro que está no catálogo de Galaxia que se titula Psicopatoloxía do retorno, que é un libro que escribiron dous psiquiatras e que gañou hai uns anos o premio Ramón Piñeiro, que conta como esas proxeccións, non, que se fan os emigrantes mentres están fora de como vai ser o seu retorno, moitas veces non coincide co que aquí viven. Iso pode producir, xa digo, desaxustes ou mesmo enfermidades mentais, non, que é o que eles tamén estudan no libro. Poñen algúns exemplos que son moi curiosos, como cando un emigrante retornado empeza a roñar, non? E a criticar o que hai aquí, sempre fala con moito agarimo do lugar que o acolleu en primeira estancia e onde seguramente tamén pasou momentos moi complicados, non? E destacan distintas características deses lugares en contraposición co lugar de aquí, non? Os que emigraron, por exemplo, a Venezuela ou a Cuba, sempre din que ali a xente era moito máis alegre, moito máis divertida, e aquí son todos, bueno, mira, todo o mundo está triste, non? Sí, os que emigraron a Suiza ou a Alemanha sempre din que alá todo funcionaba como un reloxo, todo funcionaba moi ben, non como aquí, que todo é unha atrapallada, non? E seguramente teñen parte de razón e haberá parte de exageración niso, pero é certo que é como unha dobre emigración, non? Sobre todo no investimento emocional e temporal que un fai cando marcha. Canto máis tempo un bota fora, claro, máis maior, non? Maior vai ser o contraste que se vai atopar cando volva, non? No meu caso, bueno, pois eu fun emigrante accidental, por decirlo así, durante un breve tempo da miña vida, 5 anos, pero aínda así cando volvimos notei, non, eses desaxustes que ademais se daban nun escenario infantil non que non tes as claves para interpretar o que está pasando, non? Pois dende xente que non entende o que falas ou os referentes que ti traes, os teus gustos culinarios. E claro, ademais, normalmente a xente que se relaciona na emigración faino con xente de moitos lugares distintos, e logo botan iso en falta, non? Esa convivencia, bueno, digamos que máis amigable ou máis diversa, e cando retornan, claro, teñen tamén morriña do lugar que deixaron atrás. Ti falas de desaxustes, pero se cadra podemos falar directamente de aldraxe no momento no que, por exemplo, ti, Isabel, na novela, narra perfectamente Xesús, volves a Betanzos nunha desas xeiras que retornas e notas como hai persoas que che miran mal, outras persoas nin sequera che dirixen a palabra, outras falan pero con desdén. É dicir, que neses tempos tiveches que vivir tamén esa situación de non estar en ningún lugar e cando volvías a casa, pois había xente que non entendía moi ben do lugar onde viñas ou que facías ali, non? Sí, bueno, pero non me sentía ofendida ni nada, dábame conta de que para eles, pois, o que me decían era normal para a súa mentalidade. Entón, pois, bueno, o exemplo de que cando lle falaba ao meu fillo en inglés, e tú que le estás dicindo, as vecinas, que le estás diciendo a tu hijo que nosotras no podamos saber?
Pero, a ver, eu seguille falando igual, hasta que el de adolescente me dixo que diante dos demais que non. Pero eu non tiña clarísimo que o idioma lle iba a abrir moitas portas ao mundo cultural, en todos os sentidos. Entón, non me importaba. En canto ao meu aspecto, que viña vestida con roupa de Marques Spencer e Sianei, porque ali eran os dous comercios, como ahora aquí, vaya, cámbiate de roupa, que ya se nota que vienes de Londres, y vete a la peluquería, peínate, arréglate, si no la gente que vai dicir no a te xente, va a non? saludar. Y digo yo, bueno, Pois, pues mira, me parece bien, porque yo no quiero que nadie me salude ni por mi pelo, ni por mi ropa. Quiero que me saluden a mí. a Isabel. Un dos elementos dos que falaba antes Malores, interesante, que esta novela, esta biografía, é a ausencia do pai e do marido. Bueno. Marcelino Sánchez deixa 3 fillas, Isabel, que está aquí connosco, Leonor e máis Helena, que vai na procura dese soño emigrante. Ese soño que tamén definiu en Historias de Migrantes un tal Xosé Neira Vilas. O conto de sempre. Medrei. Andiven o xornal. Quixen facer por vida como a outros de por ali e comezou a proir en min o piollo da emigración. Vaite, neno, percura o teu camiño, díxome ela. Pero eu cavilaba nos dous. Xunto algún diñeiro e dempois veño. Tal era o meu plan. Diso fai 30 anos. 30 anos non puiden voltar. Non imos falar moito de Marcelino no percorrer da novela, que a xente o lea, que paga a pena, pero sí que é interesante falar, neste caso, de Marcelino Sánchez a nivel de quen é Isabel Marcelino Sánchez para ti? Como marca o pulso da túa vida esta persoa? Quen é Marcelino? Para que non coñeza nada da historia de Virtudes e Misterios. Buah, un pouco complicado. Eu sabes que entre ti e máis Malores fago vosas complicadas. El eu apenas o vía na casa, porque el, como tiña a zapatería lá en Infesta, sí, a el gustaballe moito o cine e a min tamén. E cando había algunha película de Jorge Negrete, el ao millor pasaba sin subir, eu xa estaba mirando desde o balcón, e cando o vía vir, eu ao millor iba detrás para que me levara. Ás veces levábame, outros non. E cando me levaba, claro, eu era pequena, as películas empezarían ás 8, duraban un par de horas. Eu cansábame ao salir. E el seguía. Non me facía caso, ni me daba man, ni nada. Eu daquela, acórdame que diante das escolas García Hermáns, sentábame no medio da carretera esperando a ver se volvía por min, pero nada, depois, ao ver que non viña, chum, corría como o dedo. Él era moi así... Independente? Sí. Bueno, non sei que decir, porque... Bueno, sí, a ver, tamén as veciñas aí marcaron un pouco, porque cando se foi, miña nai, por exemplo, pois sempre dixo que non quería que as fillas notasen a falta do pai, que así foi, e comprábamos roupa, e había as veciñas antes poñíanse diantes das portas a coser e falar unhas cas outras e tal. Eu, ao mellor, se iba con un vestido novo, preguntábame: neniña, mira, e foi teu pai o que vos mandou os cartos para ese vestido? Eu seguía, non lle respondía nada, porque eu que iba a responder. Para que? Xesús, ti como narrador, máis que como neto, porque no teu caso non existe esa figura de Marcelino, xa ha pasado tempo, pero xa que o lean, como marca, porque dá a sensación de que pode ser un dos motores da historia, non? É como perseguir a historia de Marcelino, é como estamos perseguindo esa historia, pero se cadra o que estamos contando o que está a pasar, non? Como marca o pulso da historia como narrador esta figura de Marcelino, do avó, do marido, desa persoa? Pois
Eu a primeira lembranza que teño consciente diso é preguntar, non? Eu teño un avó paterno, pero onde está o meu avó materno? Non? Preguntas. Claro, a resposta é pois está en Venezuela. Bueno, pero claro, a primeira vez que che responden así quedas conforme, pero a medida que vas medrando queres saber máis e daquela vas facendo máis preguntas, non? Pero por que está lá, que pasou, cando marchou, con quen vive. Claro, todas as informacións eran moi ambiguas ou directamente inexistentes. E iso crea, bueno, pois un baleiro, pero que como ti xa partes desa situación, digamos que o aceptas, non? Como algo natural. Logo esa pintura tan ben debuxada, pois vaise agretando, non? Como os cadros co paso do tempo, e a través desas fendas pois vas vendo outro tipo de cousas, non? E o feito de que a súa marcha condicionase 3 xeracións da familia parecíame un motor fundamental para impulsar o libro, non? Todo isto de alguna forma empeza porque eu nacín en Londres, porque a miña familia estaba ali emigrada. Pero si eles estaban ali emigrados é porque miña nai xa fora antes, cando estaba solteira. E se miña nai foi antes, foi porque a súa nai estaba ali e foi a que lle dixo ven para aquí que hai que traballar e hai que levar cartos para a familia. E ela emigrara porque o seu home, a súa vez, tamén emigrara, non? Nin mandaba cartos, nin quería que ela se reunise en Venezuela con el, nin tampouco quería volver. Así que esa acción ou omisión era como unha desas bombas que están desactivando aínda da Guerra Civil ou da Segunda Guerra Mundial, que están agochadas durante moitos anos, que ninguén sabe onde están e de repente un día aparecen, non? E teñen como ese efecto retardado no tempo, non? Tratar de entender esas circunstancias era unha das motivacións, sin tampouco xulgar, non? Claro, eu entendo que o que fixo o meu avó foi desencadeou unha serie de circunstancias dolorosas na familia, non? E que aínda se perciben hoxe en día e que deixaron unha pegada moi fonda. Sin renunciar a entender esa dor, tamén había que tratar de comprender que fora o que o movera a él, non? Nesas inquedanzas migratorias, que eu creo que resume moi ben tamén esa pasaxe de Neira Vilas, non? Eso de, marcho, fago uns cartos. Seguramente o meu avó xa foi vítima dunhas fake news do seu tempo, non? Porque as consignatarias que facían o seu negocio levando os emigrantes ao outro lado do Atlántico, pois tiñen axentes que percorrían as aldeas e pregoaban as bondades e as maravillas dese mundo eldorado no que un case podía facerse rico da noite á mañá, non? E volver transformado no indiano do cadro de Castelao, non? Con ese chapeu, ese habano, ese traxe branco colonial, non? E moitas veces atopábanse con esa outra viñeta de Castelao, non? Do home moribundo que volve como pode e lle di a nai, nai non quería morrer alá, non? Digamos que seguramente el pensou que ia ser todo moito máis fácil do que realmente foi. É como unha espiral, non? Na que te ves engulido e que non sabes moi ben como sair dela. E tamén é certo que hoxe en día, se a túa experiencia migratoria non sae ben, pois colles un voo barato e volves, non? Ou comunícaste por Skype cos teus a diario. En cambio,
hai 60 anos as circunstancias eran moi distintas, non? Seguramente que en marchase a América facíao para non volver ou para volver en contadas ocasións, pois o mellor con motivo da xubilación ou cando facía os cartos suficientes para poder volver e vindicarse, non? Como emigrante retornado. Eu creo que eso empezou a cambiar coa emigración na Europa, que as distancias físicas eran moito menores. Eu teño atopado emigrantes, non? Que che preguntan, ti estiveches en Londres? Sí, pois eu tamén. Sí, e logo, eu estiven un ano. Traballei o xusto para forrar para un piso e en canto tiven volvín. E logo din, se quedase 3 meses máis aforraba para un con ascensor. Pero claro, quen sabía? O importante é que ian ser os ascensores e claro, ao final... Era un investimento, sí. Creo que por volver ao comezo da túa pregunta, tratar de resolver ese misterio ou tratar de poñerte nese lugar era unha dos obxectivos do libro, sin querer contar aquí moito do final do libro, non? Que creo que unha parte que dá sentido tamén á figura do meu avó. Malores, ti, alén de doutora, ti es editora, ti es escritora. Como se fai para facer avanzar unha historia na que un dos personaxes sobre os que pivota non está, non fala, non falase del pouquiño porque a propia Virtudes non quere que se fale del. Entón, ti cando lees esta historia, lees outras, como se fai ese mecanismo narrativo para que todo poida avanzar pero sen a persoa que o move? Ben, iso casi o tiña que responder Jesús, quen escribiu, pero ben, supoño que hai moitas maneiras, non? Ás veces tamén é certo que estamos instalados en que na literatura teñen que pasar moitas cousas, ten que aparecer todo, e eu creo que tamén hai unha liña agora en que pode haber historias, non? Ou que non é necesario que en todas as páxinas haxa acción ou pase algo, senón que simplemente pois é iso, non? Esta é case unha historia na que un vai fluindo e si, hai unha persoa que está aí, que é o detonante, pero que logo as outras protagonistas, eu creo que este é un libro de mulleres, non? Claramente, que é certo que o que conta Xesús, que aquí pois el puido ser o detonante que desencadeou a marcha, pero logo o que hai é unhas mulleres, neste caso retratadas, que teñen toda a potencia como é o caso de Virtudes, que ela sola fai a novela porque ten unha historia que contar, a historia é dela realmente, non? Aínda que se ve abocada pola situación do seu marido, tanto é así que el non é tan importante que ela é capaz de emigrar sen o seu consentimento, non? Ela amañase, e creo que esa tamén é unha das virtudes da novela, non? Que a muller é protagonista sen máis, non? Sen necesidade do seu home, non? Que moitas veces é a idea que hai da emigración, porque é certo que a emigración, volvendo de antes, asociábase moito máis aos homes, non? Entón, creo que é moi importante poñer o foco nestas mulleres que, como dicía Eva, pois eran unhas auténticas heroínas, porque ser muller implicaba certos traballos. Agora estás investigando, ademais, moito as mulleres que emigraron a Cuba, a América. Bueno, está aí a película de Margarita Ledo, que xa ten non a última, senón a anterior, non? Como esas mulleres moitas veces chegaban e eran captadas por redes, pasaban, pois, en moitos casos, a profesións que non agardaban, non? Que iso non lle pasaba aos homes, non? En Cuba, por exemplo, nas redes de prostitución, é dicir, que a migración da muller daría para moito, e é certo que se conta pouco. Entón creo que aí o papel do avó simplemente o desencadeante, pero que hai que reivindicar as historias das mulleres, porque como tamén referías ti antes,
pois era un pouquiño máis difícil por o feito de ser muller. Agora, quizáis tamén, pero rebaixado, non? Un pouco máis. Entón, eu creo que Virtudes é unha personaxe potente, que ten todo para ela ser a auténtica protagonista, sen tampouco necesidade de contar o que conta Xesús e a súa vida. Non hai grandes, vive nun cuartiño, non hai grandes artificios, pero creo que a realidade é a máis poderosa fórmula literaria, non? E por iso, pois, lémolo dunha sentada. A verdade é que sí, é un libro espectacular. Non imos falar nada do que acontece, o que imos pechar é unha zona, porque o libro está dividido en varias zonas. Imos ir a outra, pero antes imos escoitar outras historias de migrantes. Estamos na libraría Biblos de Betanzos, segue na lingua. Ola, eu son Carmen Tomé Barreiro, nacín en Pedra Partida. Bueno, eu son Elena Gómez Crespo. Eu son Belén López, nacida criada en Galicia e emigrada no Reino Unido. Emigrei a Inglaterra por motivos de mellorar. Entonces, cando eu tiña 19 anos, unha tía miña quixo emigrar a Inglaterra e eu tamén se me meteu que tamén quería ir con ela, e fun con ela. Marchei a Londres porque me ofreceron unha beca de prácticas en empresa no estranxeiro, non tiña traballo en Galicia, daquela pareceume unha oportunidade fantástica pois para coñecer outro lugar, para mellorar neste caso a lingua estranxeira inglés, para descubrir o mundo. Aunque aquí xa non estábamos mal, pero dicían que alá que se estaba tan ben e quixemos probar. O meu marido non quería ir porque aquí xa estaba ben e costoume caro convencelo. Eu iba encantada. A primeira cousa que me chamou a atención foi que íbamos no barco, cando chegamos a Inglaterra, era pola mañán temprano, miramos e, Dios mío, todo era niebla, decidimos nós, pois mira, teñen razón que os ingleses hai moita niebla, pero o que pasa que non era a niebla. O que pasa que naqueles tempos, cando eu emigrei, eran as chamineas, porque en todas as habitaciones tiñan chamineas de carbón. Cada vez que tiña que ir ao aeroporto de Heathrow, que é un dos aeroportos máis grandes do mundo, eu alucinaba, porque cando estaba esperando a alguén que me viña a visitar, pois a verdade é que iba como media hora antes ou así, porque me encantaba apoiarme ali naquela baranda de esperar a xente, non? Cando no sitio onde chegan todos os voos do mundo enteiro, e ver chegar familias enteiras con maletas e maletas e maletas, pero familias enteiras, os nenos pequenos, as aboas, as nais, os pais, xente da India, xente do Oriente Medio, xente de... Bueno, a min chamaba moita atención porque eso era realmente mover a vida enteira, e nese momento estaban chegando a este país. Daquela eu disfrutaba moito eso porque me daba como... Era unha das cousas que me daba Londres, non? Que me aproximaba moito ao mundo enteiro desde unha soa cidade. Podía coñecer, entender e ter un pouco máis cerca a identidade, a maneira de vivir, a procedencia de moita xente de distintos países do mundo. Na lingua, galego de boca a orella. Ao principio deste podcast saudábamos a Virtudes, que andaba nun mercado de Londres, coa ollada posta sempre nos demais. Agora é o momento de coller un barco, un gran barco, e o Montserrat, que xunto a Begoña era un deses barcos cargados de migrantes, de moitos soños e máis incertezas. Nese navío vai Isabel Sánchez. Ela non recorda nada desa primeira viaxe cando é reclamada cando a súa nai.
No capítulo de soños desa rapaza betanceira de 18 anos está a ser mestra, vocación que agroma nela desde pequena nas escolas García Naveira. Esa vocación vese interrumpida polo reclamo da súa nai de virtudes. En ambos casos, a interlocutora era a nai, que lle transmitía o coñecemento que acumulara nos anos previos á filla, abraiada polo escenario os personaxes desa obra en perpetua función que é Londres, da que aínda era tan só unha mera espectadora, incapaz de asimilar de golpe aquel mundo novo. Isabel, que lembras daquel Londres, cando chegaches con tan só 18 anos? A ver, naquel entón eu 18, pero era como se fose de 9, porque... Era outro medrar, non? De estar entre a aldea e ali na calle, pois non tiñamos experiencia de nada, non sabíamos nada. Miña nai xa creo que elixeu moi ben. Levoume ao convento das monxas de Paimeini e ali, bueno, xa me tiña preparadas as cousas na habitación, en todo, porque eu, durante todo ese primeiro ano, tiña na miña mente día e noite Betanzos. Non podía sacar a Betanzos da cabeza. Entón, aínda que miña nai e Celia me invitaban a salir con elas ou a de compras ou por ali, eu no convento só saía para, bueno, collerlle as flores á señora Condesa cando me mandaba e ir ás clases, que entraba como saía, porque non lle entendía nada. Era complicado, claro. Claro, pero ese primeiro ano estuve en ali. E despois, cando me levou para a casa das enfermeras, claro, dime conta de que ali ao redor, que eu sempre tuve en sede de cultura, de saber, e non puide, claro, pois que estaba o Museo de Ciencias, o Victoria en Albert, e todo aquel entorno tan maravilloso e tan cultural, e, bueno, eu abraiaba, e despois, pois, estaba ali, iba ali sempre que podía, iba ali. E unha das cousas que tamén me asombrou moitísimo cando me levou é que eu aquí nunca na miña vida soupen o que era ter un día libre, nin nada. Eso non entraba no... Era imposible imaginarse. Cando me dixeron que tiña os jueves pola tarde libre ali, dije eu, pero un jueves libre por la tarde? Que luxo, non? Non mo creía. Daquela iba a unha librería que había ali indo por el Scott e iba a comprar libros e eso, xa tiña, non sei, unha liberdade que jamás na miña vida soupen o que era ter libre, porque os domingos había que traballar, ir ao lavadero, axudarlle a miña nai a lavar a roupa, e todos os días aquí de ter libre, eso era impensable. Xesús, no teu caso, estamos falando de, lendo a novela, entendendo un pouquiño como é ese proceso tamén de Isabel, había certo clasismo entre a emigración. Por exemplo, a housekeeper que falaba de xeito bastante desagradable que as emigrantes cheirabanlle a allo. Como é ese clasismo mesmo? Dá a sensación, é curioso, non? Porque saldrás entre as propias persoas que están no mesmo lugar, é curioso, non? Sí, de entrada parece un contrasentido, pero é algo que creo que a socioloxía ten constatado, non? Como o escalafón inmediatamente superior dentro dunha clase baixa adoita tratar bastante mal aos que ten xusto por debaixo, non? Acaban como de ascender no ascensor social, perciben un perigo, ou o mellor é que simplemente lles lembran o lugar de onde veñen, non? É curioso, non? Esa falta de solidaridade de clase, que por outra parte si se atopa en moitos outros sitios, non? Pero sempre hai xente que ten esa
bueno, esa... Ese recibimento. Sí, por efectivamente, decirlo de algún sí, xeito. sí. E logo, tamén é certo que é curioso como unha sociedade aparentemente, seguramente de certo tan asentada, non, no sistema de clases como é a británica, permitía unha convivencia que seguramente era moito maior da que podía haber aquí, non? Bueno, pois a emigración permitiu que moita xente iniciase unha nova vida, e no libro, bueno, pois falo de como miña avoa, digamos que de facto fora abandonada, non, polo home. Seguramente ela se esforzou, e a familia tamén, por crear, non, esa sensación agarimosa de que non era algo do que avergoñarse, pero seguramente para moita xente era un estigma, non? Outra muller emigrante que tamén aparece no libro, que tiña un fillo ilexítimo, non? E bueno, ela viviu o rexeite por parte de algúns dos seus familiares. Curiosamente, en Londres, pois traballaban e vivían con xente, bueno, pois famosa, rica, de éxito, e que as trataban cun respecto e unha dignidade que aquí non existía, non? Seguramente porque eran bueno, capaces de apreciar esas virtudes, e tamén porque elas se facían querer, non? Unha das cousas que comprobei mentres preparaba o libro, mentres remexía en algunhas das pertenzas da miña avoa, era o cariño auténtico que lle tiñan moitas das persoas para as que traballaba. Ela traballou durante moitos anos para a Seguridade Social Británica, primeiro no que miña nai chamaba Casa de Enfermeiras, que era unha residencia onde vivían enfermeiras dun hospital en concreto, e había mulleres emigrantes como a miña avoa e miña nai que lles facilitaban a vida a esas enfermeiras, que lles facían a cama, lles cociñaban, lles tiñan todo limpo e ordeado. Cando se fala do sistema de benestar británico como un dos piares, non, da sociedade, hai que lembrar que na base de todo eran esas mulleres emigrantes as que o sostiñan. E logo traballou nun hospital, pero ela tamén, como boa emigrante, practicaba o pluriemprego, non? E traballaba para xente pois limpando as súas casas, as súas oficinas. Eu lín as postais que esa xente lle mandaba a miña avoa, non? E que lle contaban pois como lles ia a vida, que si as nenas pois xa pasaran a secundaria, ou que botaran o verán na súa segunda residencia en Francia, non? Ese tipo de cousas consideraban a unha máis da familia. E iso creo que aquí non existía, non? Seguramente porque os niveis estaban máis equilibrados, e posiblemente porque tamén había en determinadas persoas unha mestura de, bueno, pois de unha inclinación natural a non ver as cousas dun xeito demasiado bo, e tamén unha falta de formación e de oportunidades, non? En cambio, alá, pois, aparecen nos libros cos seus nomes, non? Pois Kitty Black, que era unha xente teatral, que era amiga de Beckett, e que, bueno, pois que tiña unha relación perfectamente normal e agarimosa tanto con Samuel Beckett, un gran escritor, como cunha muller emigrada das Mariñas, e tiñan, bueno, pois unha cordialidade e un respeto que creo que debería presidir todas as relacións, non? Ou Terence Conran, o fundador de Habitat, ou Sean Connery, o actor, e que tiñan bueno, pois un trato bueno, que a min cando lembro sempre me enche de esperanza, non? En cambio, neses exemplos que ti acabas de poñer, a xente que estaba pelexando polo teu mesmo espazo, ou que acababan de deixar o lugar onde ti estabas, pois seguramente había moita menos incomprensión e rivalidade. E tamén acontece cos mundos migratorios, non? Nós aquí somos un lugar de onde emigrou moita xente, en cambio, algúns que emigraron ou que son fillos e netos dos que emigraron tratan moi mal a xente que chega agora aquí, seguramente en situación non moi distinta
da que vivían os seus familiares cando tiveron que marchar. E tamén, pois, ese tipo de situacións é como que pode parecer incomprensible, pero dáse moito, non? Ou os emigrantes de segunda xeración no Reino Unido, que poden ser paquistaníes ou caribeños, agora falan mal dos emigrantes da Europa do Leste, non? Claro, o lóxico sería pensar, pero a ver, si ti hai 20 anos estabas na mesma situación, non? En cambio, claro, o feito de que ocupasen ese mesmo espazo, pois ás veces é pode esquecerse moi rápido. Volvamos a Isabel. A Isabel costoulle moito aprender inglés, a quen non, por outra banda. Unha tarefa nada sinxela, inda que ela contaba co apoio da Sor Isabel. Little by little, slowly but surely. Isabel, como a súa nai, sempre tivo en mente aforrar para mandar diñeiro a casa, no Casa do Virtudes, ou mesmo para, como dicía antes Isabel, para mercar libros, para mercar cultura. Como diría o dito inglés de ir guardando penique a penique. Look after the pennies, and the pounds will after themselves. Isabel sempre quiso volver a Betanzos, xa o dixo e voltou, pero iso xa é outra historia. A historia que imos agora é unha historia que deixamos antes pendurada. Imos volver a un barco. Desta volta Isabel xa non vai soa. Leva 2 acompañantes máis. Na barriga vai Xesús e ao seu carón Tito, o seu esposo, o seu compañeiro de vida. Isabel entra no control médico da fronteira e, polo que sexa, Xesús non é detectado. É unha moeda guindada ao aire e do lado que saia dependerán non só os vindeiros meses, senón tamén como serán as nosas vidas de alí en diante. Daquela, ese matrimonio viaxaba con pura incerteza porque Inglaterra non aceptaba emigrantes que viñan con fillos e a opción de ser resitados asexaba no matrimonio que sobre a cuberta do barco cruzaba os dedos para que as autoridades non descubriran ao fillo en camiño. E afortunadamente non o descubriron, Isabel, vaya historia. Co tempo este libro, Virtudes e Misterios, te axudou a relembrar, a volver a poñer en orde o relato da túa vida. Como para ti está sendo este proceso? Sei que xa liches o libro en varias ocasións, tamén está a versión en castelán, publicado por Sórdica. Como está sendo para ti este proceso de relembrar, de enfrontarte ao teu pasado? Bueno, en principio, cando nos casamos, pois miña nai xa nos mandaron un contrato para ir para o colexio alá nas aforas de Londres. E, lóxicamente, non había que ir con nenos, e nós tuvemos, en lugar de marchar, nada máis casarnos, tuvemos que esperar 2 meses ou así, porque Tito enfermou no viaxe de novios, quedou sin vista nun ollo, que yo curou Sánchez Salorio. Entón, vímonos na tesitura que facemos agora co contrato, con todo preparado para marchar. Pois decidimos arriesgarnos, porque nós que estaba embarazada sópeno despois de casi 2 meses, claro, a ver. Pois mira, vamos a ver que pasa. E, pois, non se enteraron. Debese de esconder aí. Madre Bueno, mía. tampouco que tería, a ver.
maio, junio, julio, 2 meses. Bueno, pero segundo conta Jesús, o control era estricto. Estaba ali, deitada, a enfermera tocándome todo por aquí, palpándome, porque claro, con nenos non se podía entrar, pero que nos, cando miña nai nos mandou o contrato, non sabíamos que eu iba a quedar embarazada. Imos repatando esta zona, esta segunda zona, e xusto hai que falar de Tito. Tito é o compañeiro, é o pai, é o gran hombre. Eu tive na honra de probar unhas troitas un día con el. A verdade é que lembro con moito agarimo. El era pescador tamén, o digo das troitas, e mesmo tamén levantaba unha parede e dicía... Cando alguén o vexe que diga que ben feito está. Ofrecíalle tamén un consello ao fillo. Saca as mar do peto, dá moi mala impresión. Ou mesmo contaba unha brincadeira. E o mollo é gratis. Pois póñeme un prato con mollo, pá. E tamén se enfadaba. Mesmo se enfadaba polas persoas que se gababan do que tiñan ou do que eran. A todos eles os abranguían unha definición exenta de ambigüedades. Son uns falabaratos. Jesús, que lugar ocupa o teu pai nesta grande obra familiar que é Virtudes e Misterios? Pois, claro, é imprescindible para entendelo, non? Porque representa outra faceta da emigración, máis alá tamén do aspecto sentimental, non? Que ten para mí. É dicir, non hai que esquecer que eu estou escribindo sobre a miña avoa, sobre a miña nai, sobre o meu pai, sobre as miñas tías, os meus tíos, os meus curmás, toda a familia extensa e máis todas as amizades que se movían no noso contexto migratorio e que consideramos tamén como familiares, non? Para min, meu pai tamén é un produto claro da xeración que lle tocou vivir, non? Naceu no 43, deixou a escola pois con 12, 13 anos, o seu primeiro traballo era en unha panadería, erguíase de madrugada e traballaba no forno e logo no reparto do pan e traballaba de luns a domingo. Con sorte podía librar algunha tarde de domingo, non? Logo quixo ser aprendiz de barbeiro, pero como era zurdo non lle deixaron. Isto parece unha anécdota, pero di moito tamén de como era o país nese momento, non? E ao final acabou facendo de albanel, non? Foi o seu oficio, pero tamén traballou de cociñeiro en Londres. El tamén perdeu a súa nai cando era cativo, cando tiña 3 anos, e viviu nese momento no que o franquismo empezaba a abrirse de alguna maneira, pero todo ese mundo era o que el coñecía. Claro, de repente, pois con 27 anos, decir, bueno, pois vou seguir a miña muller a Londres, non? Vou cambiar todo este mundo que eu coñezo por outro do que eu non teño nin idea, porque pois nin viaxar ao estranxeiro, nin tiña ningún tipo de experiencia do que se ia a topar, non? Máis alá dos relatos que lle podían chegar. E el ali pois tamén fixo a súa vida, non? Traballou ben e moito, eso tamén permitiu sacar adiante a familia. E ademais, mentres eu lle daba voltas a como escribir este libro, que si unha novela cos personaxes cos nomes cambiados, que si un reconto máis achegado á non ficción. Mentres eu estaba dándolle voltas a todas esas disquisicións literarias, pois chegou a vida e pois meu pai faleceu, non? Eu aí decateime de que que a vida non agardaba e que había que expelirse, como diría a miña avoa Virtudes, tratar de escribir a historia dunha vez, non? Mellor ou peor, pero polo menos sacala adiante. Ese foi tamén un gran estímulo, non, para min,
ao mesmo tempo unha mágoa, non? Que de todas as conversas que tivemos e todas as memorias que eu sabía que el ian gustar, pois que non chegase a tempo paralelas, porque eu estivera demasiado ocupado dándolle voltas a como contalo, non? Ao final, isto é así, é dicir, os libros saen cando teñen que sair, non? Non podes dicir, que mágoa non telo publicado 5 anos antes, porque é que se o libro non saiu 5 anos antes é porque non estaba para sair, non? As cousas van madurando e ao final caen polo seu propio peso. Debo dicir que no proceso de recollida de información meu pai foi unha fonte valiosísima, porque o lembraba absolutamente todo, dende cantas pesetas gañara como albanel en determinado sitio, onde vivía un emigrante que era de Ortigueira e que o había asomado a fiestra da casa, ou imitaba os acentos dos traballadores que tiña con el, pois desde un portugués ata un polaco, sabía decir todo tipo de tacos en polaco, non? Que outra desas contribucións valiosísimas que ten a emigración. Xa digo, para min foi algo fundamental, non é casual que saíra o nome de Neira Vilas tantas veces hoxe aquí, porque era o seu escritor favorito, en riba da súa cama tiña un andel pois con 10, 15 libros de Neira Vilas, dende o Cabaliño de Buxo, Memorias dun neno labrego, compartía espazo con Delibes, que gustame tamén mencionalo aquí precisamente por esa conexión contigo. Pois, por exemplo, o Diario dun emigrante, que tamén estaba ali coa súa pequena biblioteca, que todo hai que dicilo, en moitos casos fornecida por miña nai, que era a que mercaba os libros. Meu pai era un gran lector de xornal, lía sempre La Voz de Galicia, e tamén hai unha pequena intervención do xornal no libro, con eses cursos de inglés que se publicaban nos anos 60, efectivamente, e que meu pai mercaba o xornal que lle entregaba a miña nai para que ela poidese seguir o curso cando aínda eran mozos. Un xeito de se achegar a Isabel. Seguimos, estamos xa rematando. Isto é Na Lingua, en directo desde a Libraría Biblos de Betanzos. Mi nombre es Olga María Faraldo Gómez. Nome Pilar Arcay Insua. Nacida en Betanzos, emigré en el año 72 con 13 años de edad con mis padres porque ellos se vinieron a vivir aquí a trabajar. Entonces yo me quise venir con ellos, que no me quise quedar con mis abuelos. Y siendo hija única, pues necesitaba estar con mis padres. Fun buscando unha vida nova, un mundo millor. Encontrei xente boa, tamén había mala, pero dei con xente moi boa que me acolleu nun país extraño para min. Después la primera vez fue la primera vez que yo me monté en un avión y la primera vez que también tomé pues mantequilla en el pan con salchichón, que me chocó mucho en el aeropuerto de Madrid, y me dijo un matrimonio, pues acostúmbrate, porque en Inglaterra se tocó la mantequilla con todo. Íbamos de aquí, estábamos máis atrasados que, naqueles anos. Moito me chamou a atención cando vin aquela pobres xente de color con aqueles labios. Eu pensei que estábamos, sabe Dios, donde, que para decir a verdad que yo escollín medo. Na Lingua, para falar do galego e de Galicia. Estamos rematando, xa entramos prácticamente na zona 3. Na zona 3 fala máis ben de Xesús Fraga, xornalista da Voz de Galicia, que tamén a conexión é directa. Xesús, brevemente, despois de ter o libro en col da mesa,
como te sintes? Porque entendo que moita xente, tanto de Betanzos, tanto da túa familia, tanto de xente de fora, tanto todos eses agradecementos, a xente que participou de algún xeito na obra, cal é o resultado? Como te sintes de velo? Claro, foron tantos anos que houve moito tempo de que moita xente me axudase e, lóxicamente, tiña que agradecerllo. Eu supoño que lle pasará a moitos escritores, non? Que cando rematan o libro e cando xa está publicado senten un gran alivio, pero logo volves a él e o único que lle ves son os defectos, non? Supoño que é o revés que cos fillos, non? Cando eso din que os libros son como os fillos, nese sentido non é certo, porque ti os teus fillos veslle todas as bondades e non lles ves os defectos, en cambio os libros veslle os defectos. Pero é algo que me está producindo moitas satisfaccións, porque vexo que hai xente que se achega a min ou que me escribe e que me conta pois que a súa avoa era moi parecida á miña, que tiña o mesmo espírito, non? Eu estou convencido de que en Galicia había moitísimas mulleres como a ela, non? No libro aparece como un personaxe singular, excepcional, seguramente o era, pero hai moitas outras mulleres que tamén eran como a ela, non? E tamén historias propias, non, da súa familia, que a lectura desta obra pois lles devolveu ao presente, algunhas eran lembranzas que estaban casi como esquecidas ou latentes, e iso pois prodúceme, non, esa satisfacción de saber que a través da historia individual da miña familia pois tamén puiden contar as historias doutros. Malores, no teu caso, despois de ter lido esta novela, e ti como experta que seguro que lees moitísimo ao longo do ano, xa por devoción e tamén por traballo, cal é o repouso que che deixa esta obra? Cal é o cheiro, o sabor? É un sabor doce, non? Eu creo que é un sabor no que nos recoñecemos, é un sabor o cotiá, non? O que el dicía de que, ao final, moitas persoas teñen unha virtudes na familia ou coñecen alguén ou na súa contorna, que eu creo que é o que lle pasa un pouco a estes libros. Antes nomeábamos a Neira Vilas, o que lle aconteceu a Memorias dun neno labrego, que foi traducido a máis de 20 idiomas, porque ao final moitos países son emigrantes e son historias pois na que se reflicte ou na que se ve reflectida moitas persoas. Memorias dun neno labrego, mellor, a día de hoxe, a moitas persoas xa non lles di moito, porque é certo que ese rural dos 40 pois xa queda moi afastado a nós, o relato que conta pois nas novas xeracións posiblemente pois non lles di demasiado, pero esta emigración posterior é moito máis próxima, porque, como di Xesús, é a migración dos avós, é a emigración a Europa que está moito máis recente e que non só iso, senón que coñece unha nova volta agora con esta emigración, neste caso de persoas máis preparadas ou con carreira, é unha emigración distinta que a que aparece, como dicíamos antes, nos Bicos Feridos, por exemplo, non? Entón, creo que esta lectura da emigración a Europa, que sí que se fixo na literatura galega, porque a contou, por exemplo, no teatro Vidal Bolaño, contouna, por exemplo, Xoana Torres en Adiós María, que é unha das primeiras que fala desa familia viguesa que marcha no ano 68 a Lille, a Francia, e deixa a pequena Mara en Vigo, non? Como lle pasou a Isabel. Contao dunha maneira moi diferente, dunha maneira moito máis agridoce. É unha nena que sofre moito a ausencia dos pais, que tampouco esa emigración serve
para prosperar seguen vivindo nese arrabal do vigués, nunha adolescencia complicada porque é outra época. Entón, todas estas achegas á emigración creo que son achegas a nos mesmos, a nosa cerna, porque somos un país emigrante que ás veces, como dicía Xesús, esquecémolo, e que seguro que moitas familias o mellor esquecen ou non o transmiten os netos, que o falábamos antes, pero que está aí, quen non ten na familia alguén que emigrou, non? Entón, creo que ese é un dos valores do relato, que é a historia de todas e todos nós, e logo o valor engadido de que é alta literatura, de que está moi ben contado, que logo, aparte de ter unha historia, hai que sabela contar, que é o que fai Xesús Fraga. Desde logo. Isabel, para rematar, si tiveras que decirlle telegráficamente a unha persoa que non lera aínda Virtudes e Misterios, para ti, cal sería ese factor diferencial que fai, aínda que para ti é bastante subjetivo, lóxicamente, cal sería ese factor? Cal sería o resumo breve de Isabel, por que teñen que ler Virtudes e Misterios? Perdón. Non, non te preocupes. Bueno, en realidad me gusta respetar la libertad de los demás. Non te preocupes. Le, non pasa nada. Pero, pues diría más o menos todo lo que se dijo aquí. Que si tienen algún motivo por el que le gustaría leerlo, pois que o lean, e se non, tampouco non pasa nada. Non pasa nada. Moi ben. Pero sí. Xa sin eu comentalo por aí, a xente na calle acércase a min felicitándome e dicindo que o leron e o moito que os gustou. Pois a verdade é que paga pena. É normal que che digan iso. Xesús, xa para rematar, chéganos unha pregunta de Mónica Doviro, aproveitamos xa que isto é inédito, un podcast con preguntas, que di, cando rematei o libro, pregunteime que diría Virtudes se lera este libro. Non sei se cabilou nisto Xesús ou Isabel. Xesús, mesmamente, que pensaría Virtudes se collera este libro e vira o que escribiches? Pois, claro, non podemos sabelo, non? A ciencia cierta simplemente poderíamos facer unha interpretación. Eu aí boto man de como era o seu carácter, non? Que tiña unha coiraza impenetrable, seguramente lle quitaría importancia, ou diría, eso son historias, eso foi así, sí, va. Pero quero pensar que íntimamente se sentiría moi satisfeita, non? Pois imos rematando simplemente lembrando, tamén escoitando voces xornalistas tamén, compañeiros do Té con Gotas. Duarte Romero e Miguel Rodríguez están en Londres, fan ese podcast maravilloso Té con Gotas, e queríamos tamén preguntarlles como é agora a emigración ali no século XXI. A emigración está claro que segue sendo un problema a día de hoxe en Galicia, pero bueno, eu que son neto de emigrantes, pois percibes moi claramente as diferenzas do que era emigrar hai 60 anos e emigrar agora. Pois a máis clara delas é a comunicación, o feito de poder estar nunha capital como Londres e coller un voo relativamente asequible e volver a casa pois cada pouco tempo para ver a túa familia, para estar cos teus amigos, axuda moito a que as distancias pois non se mellen tan lonxes e despois pois a tecnoloxía, o feito de que podes chamar por teléfono cando queiras, falar por WhatsApp ou facer videochamadas todos os días, pois fai que tamén sintas os teus moito máis próximos, e iso era algo que na época en que os nosos avós se carteaban coas familias outro lado do Atlántico, pois non se vivía. E a maiores diso, pois eu creo que tamén a diferenza da formación, no? Da formación, en algúns casos do coñecemento do idioma. Hai 60 anos xente que emigraba ao Reino Unido probablemente non sabía a palabra de inglés, viña a traballar a postos de traballo moi pouco cualificados e agora pois vimos cunhas bases
de coñecementos do idioma que nos permiten ter certa independencia e, en moitos casos, cunha formación profesional que nos permite pois, ter traballos non só ben remunerados, senón tamén pois, que nos permitan medrar profesionalmente aquí. Sí, pero tamén pola parte do que son as similitudes, creo que a emigración pois hai 50 ou 40 anos ten tamén parecidos coa emigración a día de hoxe, que é a incapacidade dun país e da estrutura económica dun país de colocar ou darlle saída a algúns dos sectores máis activos ou dinámicos a súa mocedade. Quizáis nos anos 50, 60 e 70 non había esa formación que hai agora, pero sí que a xente que emigrou claramente tiña ganas de facer cousas, tiña moitísima capacidade pois para levantar un país, como así levantaron moitos países por Europa adiante, e Galiza daquela época non foi capaz de darlles esa saída. Neste remate, sempre é habitual na lingua que eu, neofalante, diga unha das palabras que aprendín. E aquí vai a miña deste programa, que é tebra. Tebra, que na primeira acepción é ausencia de luz, escuridade total ou case total, e na segunda, ignorancia. Creo que non hai mellor palabra para definir o papel da emigración durante moito tempo e para describir aos que falan dela se cadra sen saber. Xa o dixo antes, e xa o dixo moitísimo mellor Lois Oane. Que saben distos que nunca saíron de Galicia? Que saben o que é un emigrante? Poden ter lido moitas biografías de homes famosos, pero non poden sospeitar a riqueza biográfica dun emigrante, calquer emigrante, as silenzosas aventuras de que foi capaz na súa vida un distes, os apretos de orde espiritual a que se veu sometido. Grazas por todo, Xesús Fraga, autor do libro Virtudes e Misterios, un auténtico placer. A vos. Isabel, agardo que xa esteas recuperada. Ás veces a todos ponse bastante incómoda. Grazas por todo, Isabel, polo teu exemplo. Nada, son as cousas do directo. Grazas, Isabel, de verdade. Malores Villanueva, grazas por todo, polo teu coñecemento, pola túa disponibilidade, por todo o que nos ensinas e aprendemos contigo. Moitas grazas a vos. E grazas tamén a Carmela, Pilar e Tucho de Librería Biblos, a todas as voces que formaron parte deste podcast, Leonor Sánchez, os compas do Té con Gotas, Pilar Izquierdo, Cristian Viven, Susana Doel, David Fernández, Xavier Sánchez, Domingo Gómez, Eva Moreda e ao Colexio Víctor Sáenz de Mazaricos. Esta foi unha produción que na técnica estivo ao cargo do gran Daniel Vidal, a persoa que fixo que na lingua fose vídeo foi Xavier Martínez e na edición estivo Lucía Barrategui. Que fermosura de libro. Que gran xeito de entender e de entendermos o que somos e o que fomos. Alta literatura a cabalo entre Londres e Betanzos. Chea de virtudes, con mulleres valentes, e un autor capaz de converter en palabras os misterios dun tempo que nos marcou para sempre. Le Virtudes e Misterios e logo xa me contas. Veña, taloguiño. Na Lingua é unha produción de 20 na Praza e Laboratorio de Radio, co apoio da Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia. Como todos os relatos lendarios, estes tamén están dotados de funcións explicativas, creación e proveniencia, estirpe e pertenza.